por eles. Um diploma. Um diploma que leva um cáliz, um pan, umas uvas e uma vela. O cáliz de Cristo, que fazendo-se alimento, vinho e pan, ilumina-nos na vida. Pois vou lhe entregar, então, todos damos um aplauso a eles acompanhando. Agradecendo a todos os que tuvesten na celebración o seu debido respeto e agradecendo tamén aos de atrás que nos respetaran, pois vamos a finalizar esta celebración agradecendolle a presencia do señor alcalde, ademais do señor concejal Estejos de Cultura, agradecer a presencia do Manuel Iglesias, que sempre nos deleita as súas palabras, agradecer a presencia de Jim, que ves de estar traballando por eso non chegou antes. Bueno, e agradecer a presencia de todos. E eu, se vos parece ben, como estamos aquí tan ben, estamos tan a gusto, fai calor, son as 2:15, entón, en vez de volver á iglesia, que hai que subir, sudar, volver de volta, imos facer a procesión aquí por medio das sillas e imos guardar as imágenes na casa da comunidade de todos. Vale, entón, así xa nos quedamos aquí para continuar a fe. Vale, entón, agora, collemos as imágenes e aquí facemos un pasillo por medio das sillas e vamos hacia a casa da comunidade de todos. Pero, esperad, xa que vimos a iglesia, hai que esperar un par de minutos máis. O día do Carme non se pode terminar sin cantar a Salve Mariñeira. Entón, agora, todos xuntos no coro, pois que tamén agradecemos a súa presencia, agradecemos a súa escolta, como agradecemos a Paro Coella máis a Cante Bo, que tanto nos axuda nas festas, pois que vamos a cantar a Salve Mariñeira. E quero agradecer a Antonio, que está mirando para mí, que ten moito empeño en todas estas cousas. E hoxe, cando cheguei aquí, pois viña así un pouco pensando, non sei que, tuve unhas palabras un pouco tal, pídeche perdón por esas palabras. Hoxe é o día da humildade, así que lle, eu quero ser humilde con vos. Pídeche perdón por as palabras que antes tuve. Entón vamos a cantar, pois eso, a Salve Mariñeira, e cantemos todos, unidos, o noso coro.